Estamos con Andrés Castrín, un pouco como a valoración do que foi a temporada. Bueno, pois a temporada, eu resumo brevemente, que foi totalmente merecido o que nos pasou, porque viñamos facendo un traballo moi bon durante todo o ano, que empezou con unha pretemporada que se nos fixo algo larga, pero co grupo que temos todo foi a bon, e bueno, conseguimos o que era o objetivo, que era poder ascender e ser de segunda ref, que é o máis importante. Teremos algún día algún Castrín de Río Torto no primeiro equipo? Bueno, a ver, eso, ojalá si poder chegar a xogar no primeiro equipo, pero bueno, hai que ir pouco a pouco, traballando, hai que mellorar sobre todo moito, bueno, con traballo e sacrificio e o esfuerzo, pois xa Dios dirá. Eu vou poñer toda a miña parte para algún día ter esas oportunidades e poder chegar ao primeiro equipo.